A Xunta de Galicia e o Concello de Valga mellorarán a seguridade viaria da PO 548 o seu paso pola parroquia de Cordeiro. A intervención era unha bella demanda do goberno local debido á gran afluencia de peóns que transcorren pola zona. Sabemos os que vivimos aquí en Valga que esa zona comunica coa igrexa, co Colexio Ferro Couselo, co tanatorio e co pabellón, cun dos pabellóns municipal que temos no Concello. E, ademais, tamén unha zona moi visitada como é as excavacións da antigua igrexa vella de Cordeiro. A Administración Autonómica sacou hoxe a licitación esta senda peonil que mellorará a seguridade viaria en Cordeiro. O orzamento roldará os 800.000 euros. Esta senda, como ben decía o alcalde, vai a reportar moitísima seguridade ao que é a todo o tráfico peonil da zona, probablemente unha das zonas que máis tráfico concentra de persoas ali na parroquia de Cordeiro, a carón da PO 548, para dar servicio á igrexa, ao pabellón e ao colexio. A intervención dará continuidade ao tramo de Beirarrúas xa existente. Esta obra actuará sobre 2 eixos. Temos que salvar, por un lado, o río Louro, no entronque. Para iso farase cunha estructura en voladizo sobre a propia estructura da obra de drenaxe existente, e a outra actuación singular é que para salvar e poder acceder á zona da igrexa construíse unha pasarela que irá sobre estribos de formigón que habrá que construir paralelo ao acceso rodado que existe actualmente. Ademais destes tramos, o proxecto tamén inclúe un cambio de sentido que mellorará a seguridade para acceder ao centro escolar. O prazo de licitación estenderase ata o 24 de xaneiro e o de execución será de 6 meses.